No sé si quedan. Por eso me llamo a leer. Sí, uno. Bueno, boas tardes noites, benvidos á Real Academia Galega de las Artes. Está por... Bueno, me escoitaste, non? Benvidos á Academia Galega de las Artes. Pois a verdad, é un día para min, bueno, un día dos que dá gusto estar deste lado da mesa, que sempre sufres, porque sempre é complicado estar dando a cara para facer presentacións, pero neste caso é unha satisfacción porque é presentar a Eduardo Ochoa. Eduardo Ochoa é un fotógrafo fundamentalmente que se move en Lugo, na provincia de Lugo. É un fotógrafo con unha trayectoria en dúas vertentes, por un lado como autor, como fotógrafo, como creador, e por outro lado como traballador en torno á fotografía, tanto desde o punto de vista da fotografía histórica, que é da que hoxe imos falar en este libro que supoño que tedes todos, e tamén desde o punto de vista do activismo fotográfico, a traveso da Asociación Fomiñá. A Asociación Fomiñá, como xa dixen eu precisamente no meu discurso de entrada nesta Real Academia, é unha das asociacións con máis solera, con máis actividade, con máis actividade de Galicia, non? E non sei se a decana das asociacións, está tamén a Asociación Fotográfica de Vigo, pero aí hai un empate entre Lugo e Vigo en este tema, non? É unha asociación que non somente se dedica ao tema da fotografía, se dedica tamén ao tema do cine, de organizar festivales de cine, e distintas actividades, e Eduardo Ochoa é unha das, nestes momentos, é unha das alma mater, non? Desa asociación de Fomiñá. Coincidimos, Ochoa e eu, en distintos proxectos, como por exemplo foi o proxecto de Cámara Barroca, que organizamos xa fai 12 anos, máis ou menos, ou 13, a Xunta de Galicia, onde nos xuntou a distintos fotógrafos para retratar, para dar a nosa visión sobre a arte barroca en Galicia. Coincidimos tamén nas 4 direccións, Fotografía Española Contemporánea no Centro de Arte Reina Sofía, e algúns proxectos máis. O último, bueno, último hoxe, pero antes, o penúltimo foi precisamente un homenaxe que lle fixemos, un reconocimento ao grande fotógrafo de Lugo, bueno, e galego, Carlos Valcárcel, finado vai uns poucos meses, que é un dos grandes referentes precisamente da fotografía en Galicia, bo amigo de Ochoa, e que tuvemos a sorte presente de facerse un homenaxe en vida, que cando hai que facer os homenaxes e cando hai que reconocer a xente. Ben, hoxe estamos aquí porque Eduardo Ochoa presenta un libro, Orixes da fotografía en Lugo. Bueno, ante todo agradecerlle a Ochoa que agasalle a cada un dos asistentes con un libro, sempre agradecer, non? É dicir que fomentar o interese pola historia da fotografía. Bueno, este é un libro que, como ben dice o seu título, abarca un pouco o nacemento, os primeiros balbuceos e o continuo desenvolvemento da fotografía en Lugo provincia, sobre todo Lugo cidade, non?
Este tipo de libros son moi importantes porque a historia da fotografía galega está por facer. Entonces, hai traballos recentes de Carlos Castelao, un traballo moi interesante sobre os fotógrafos en Compostela. Hai traballos que se fixeron vai tempo por Manuel Sendón e Xosé Luis Suárez Canal en torno ao gran fotógrafo galego que é Pepe Suárez, José Suárez, unha exposición magnífica na Cidade da Cultura, con un catálogo inmejorable, ou aquelas monografías que tamén se facían na Fotovinal sobre Casado, Villarroel, sobre todos estes traballos, non? Entón, a maneira de ir conocendo, construindo a historia da fotografía galega é presente a partir destas aportacións locais, como calquera tipo de historia, non? É dicir, a partir de aportacións locais e como en un momento dado pues, habrá posibilidades, supoño, de construir e de xa facer con certo rigor, por lo menos, unha introducción á historia da fotografía en Galicia, non? A fotografía, en este caso, e tal como enfoca este libro, non é somente unha expresión artística, é tamén a memoria. É un documento importantísimo para reconstruir a historia dunha determinada, en este caso, dunha determinada localidade. O urbanismo, temos aquí a dous insignes arquitectos, Pepe Casabella e Celestino García Braña. Eles saben ben a importancia da fotografía para conocer a historia do urbanismo, a historia da arquitectura. Un libro destas características, insisto, non é solamente a arte, é, sobre todo, e tamén conocer o noso pasado. Do mesmo xeito que, recordo cando esteve a historia, que estudamos os legajos medievais, os jeroglíficos nas pirámides para conocer un pouco como era a vida e como era as mentalidades dos egipcios e tal. Bueno, pues, evidentemente que coa aportación, coa chegada da imaxe, coa chegada do cine, temos novos documentos, novos xeitos de conocer o pasado, non? Outras formas de conocer o pasado. Por iso é importante preservar os documentos fotográficos. Entender que a fotografía, unha foto que fagamos agora, co móvil, con calquera obxecto, iso de menos. Que fagamos agora, no momento de facela, sei historia. Por que? Porque é pasado. Entón, é importante que os arquivos fotográficos se preserven. Os arquivos fotográficos estén ben documentados, estén organizados e que sean tamén estén a disposición do público, dos investigadores, do público, dos interesados. Un arquivo fotográfico pode valer para, como falamos, para a arquitectura, para a socioloxía, para a historia do traxe, para a historia das costumbres, as fotos das festas, por exemplo, as fotos de romerías. É dicir, é unha cantidade, é dicir, cada fotografía, como vamos ver, ahora en breve que teremos a palabra de Eduardo, como vamos ver, calquer fotografía ten cantidad de información que segundo a sensibilidade de cada un de nós podemos tirar dela, non? Por iso é importante que cada vez haya máis sensibilidade e que as institucións cada vez tomen máis conciencia da necesidade de crear o que levamos moito tempo reivindicando. Xa recordo aquela reunión que hubiera con Javier Solana, estamos falando casi da prehistoria, non? No ano 83, 84, cando era ministro de Cultura, cando o sector fotográfico español, Manolo López, Joan Foncuberta, Alberto Schomer, se foron a entrevistar con Javier Solana e reivindicaran a necesidade de crear a gran fototeca de España, non? Crear unha fototeca. Ahora se está retomando o tema, parece que xa hai unha promesa por parte do Goberno Central de Pedro Sánchez de facer na reivindicación esta que está facendo o sector do Centro Nacional de Fotografía. Hai unha promesa xa dun edificio concreto en Soria, en España vacía, bueno, hai que ir enchendo, por menos, de fotos. Bueno, esperemos que se concrete, que non sea só unha promesa electoral, non? Porque a verdade que o que si hai unanimidade en todo o sector, pois de todos as distintas tendencias fotográficas, é a necesidade de crear un centro de fotografía, unha fototeca, chamemos como queríamos. De feito, prácticamente, casi que todos os países europeos
teñen o seu Centro Nacional de Fotografía, non? Como lugar de estudio, como lugar de preservar os arquivos fotográficos e depurar todo o que en torno a creatividade fotográfica, non? En Galicia, bueno, temos aquí na Coruña precisamente o CEGAI, o Centro de Valores de Imaxe, que agora chaman Filmoteca de Galicia, por si que se cambiaron o nombre. Bueno, non é exactamente unha fototeca, non é o objetivo fundamental o de guardar e preservar os arquivos fotográficos. Teñen algún arquivo fotográfico, pero digamos que están sendo un poquinho, por decirlo suavemente, pouco ambiciosos no territorio fotográfico, non? Pero bueno, esperemos que coa chegada, que siga para diante, do Centro Nacional de Fotografía en España, pues esperemos que en Galicia tamén que o CEGAI ou a Filmoteca ou a CEA Cultura ou quen sea que se vaya tamén organizando isto. Os arquivos, hai arquivos históricos, como ben sabe Eduardo, tanto en Lugo, que se están conservando en distintos os fondos que están preservando en distintas institucións. Logo falará deso no Centro de Documentación da Diputación de Lugo. Creo que hai preservados algúns dos arquivos de xente de Lugo, pero bueno, só vos dixer que falei. No caso aquí da Diputación de Coruña tamén hai un caso, no caso do Concello de Coruña a través do arquivo este que dixe Mariola tamén temos algún caso, pero os grandes arquivos, o arquivo de Pepe Suárez, de José Suárez, o arquivo Casado, o arquivo Veiga Roel, todos estes grandes arquivos siguen, mas ben, non siguen estando suficientemente protegidos. E iso é algo que creo, e aproveito para facer un chamamento, que creo que é necesario que se faga que se tome conciencia, medidas concretas para que estes arquivos estén preservados e sean fonte de documentación. Bueno, sin máis, vamos a ceder a palabra a Eduardo Ochoa, que realmente é o protagonista desta actividade de Martes das Artes, e sin máis, damos a palabra a Eduardo. Bueno, boas tardes a todos. Eu non son historiador, nin por formación, nin por vocación. O que ocorre é que, desde moi novo, metíme no mundo da fotografía e tuve unha oportunidade de tratar con fotógrafos, cando era un chaval, xa daquelas moi maiores, que a súa vez aprenderon de outros que casi, digamos, enlazábamos co século XIX. E daí veo un pouco o meu interés por la cuestión que decía Xurxo da fotografía histórica, non? A fotografía en Lugo tuvo o mismo orixen, desenvolvemento que tuvo a fotografía na Coruña ou en Albacete ou en Teruel. É dicir, máis ou menos eran fotógrafos casi sempre franceses, algún inglés, viaxaban, algún vendía produtos, explicaba como funcionaban algún ciudadano de esa vila, de esa cidade, e así foi como foi surxindo, pero en todas as partes, non? Cando Leo Fontanella fixo aquel traballo magnífico sobre a fotografía, os orígenes da fotografía española, comentaba que tuvera unha dúda, como titular o seu traballo? Si la historia de la fotografía de España ou la historia de la fotografía en España. E el dixo, ao final titulou, la historia de la fotografía en España, porque decía, o que acabo de decir máis ou menos eu, que a fotografía en España tuvo a mesma forma de
desenvolverse que tuvo en Italia, non? Por iso é o meu traballo titulei no Oríxenes e consolidación da fotografía en Lugo, non? A importancia que pode ter un traballo como este para min é moi pequena, excepto nun matiz que apuntou antes Xurxo. É dicir, para min este traballo non é un libro, é un capítulo que xunto con outros capítulos que se escribiron, que se están a escribir e que se van a escribir, pódese facer algún día, supoño, a historia da fotografía de Galicia. Esa, digamos, é a importancia que pode ter. Pero, ao mesmo tempo, traballos como este teñen unha importancia enorme, enorme, porque está ben escrito, iso é irrelevante, porque a precisión dos datos que eu dou pois son moi precisos ou non son, tampouco importa moito, porque a selección de fotos é moi boa, para nada disso. A importancia que ten para min é o que axude a conservar material fotográfico, é dicir, cada vez que se perde un arquivo fotográfico se perde unha parte da nosa memoria visual. Comentaban unha vez o gran historiador da fotografía española, Publio López Mondéjar, nun acto, nun congreso organizado en Santiago por fora Xurxo, o que organizaron, me parece, tomando un café, me comentaba que tuvera a oportunidade nunha vila de Castela, non sei onde, que para cegar un pozo botaron todos os materiales que non valían para nada, e entre esos materiales había moitas placas de cristal que ele conseguiu recuperar. Bueno, pois, con traballos como este, ou gracias a traballos como este, insisto, non pola calidade, pola importancia do seu traballo, creo que se contribuye a guardar ese material. Fai uns meses un fillo dun fotógrafo, bon amigo meu que morreu, Hipólito Galán, me comentaba que fago cos arquivos, cos negativos de meu pai. E eu lle dixen, pois mira, si podes, doas ao arquivo histórico, é o mellor sitio, é onde se conservan. Fai un ano e pico unha amiga me pediu que fora a súa casa porque había, bueno, dun familiar dela, pois se encontrou con un montón de placas, de películas. Bueno, pois neste momento está negociando co arquivo a posible adquisición por parte dele, non? O fotógrafo do diario El Progreso de Lugo, José Luis Vega, que cubriu toda a historia de Lugo desde que chegou a él nos anos 40 hasta que morreu, despois de xubilarse seguía facendo fotos, un día pediume que fora a súa casa e me enseñou todo aquel material e me dixo, quero vendelo, teño 2 netas, é o que lles vou a deixar, o que pode sacar por este material. Estamos falando dun arquivo de cerca de 500.000 de negativos, que por certo me levei un disgusto porque os tiña conservado de unha maneira atroz total, pero bueno, eu escribí algo sobre el, tuvo un contacto, ao final ese arquivo acabou nunha institución pública. Entón, para min, esa é a satisfacción, é dicir, é a miña loita, non? Que os arquivos fotográficos ocupan moi pouco espacio, son moi fáciles de guardar. Tampouco son caros de conseguir, moitas veces, moitos fotógrafos simplemente cunha petición institucional ben feita, houvesen doado en vida material que agora está perdido ou disperso polo menos, non? Vou a intentar ir recorrendo facendo un recorrido polo libro, a ver se son capaz. Sí. Bueno, vamos a ir vendo, digamos, os capítulos. Bueno, fotografías como esta, que esta é dun arquivo particular dun fotógrafo que morreu a finales do século XIX, morreu con 28 anos, non, morreu con 24 anos, non chegaron a cumprilos, de tuberculosis, e dixo un arquivo maravilloso. Esta é parte dese material. A día de hoxe está en maus particulares, non?
Salvador Castro Freire, outro fotógrafo tamén mítico de Lugo, que parte do seu arquivo está unha parte pequena, está no Museo Provincial, sobre todo de copias en papel. Outra parte está no arquivo municipal. Bueno, aquí son Hipólito Vallar, bueno, un fotógrafo francés, que aquí estamos falando hai unha pequena explicación de como naceu a fotografía, en fin, cos clásicos, Nietzsche, Talbo, Vallar, todos estos, non? Os daguerrotipos. Aquí volvemos a Salvador Castro Freire. É dicir, este tipo de fotos que hoxe son o que dicía antes Xurxo do tema dos traxes. Por certo, hai unha editorial que fixe un traballo moi interesante sobre un libro con fotografías solo de traxes típicos galegos. Fotografías de Lauren, da estación de Lugo. Creo que Lauren nunca estuvo en Lugo. Nunca estuvo en Lugo. Pero bueno, hai moitas fotografías firmadas por el de Lugo. Lauren era un fotógrafo francés que se instalou en Madrid, e como todos os grandes estudios daquela época tiñan traballadores, e sobre todo compraban tamén moito material. Por iso hai moitas fotografías que firmadas por un autor, pero bueno, que son do seu estudio, non? Hai un arquivo moi importante en Lugo, que é o arquivo de Juan José Vivancos Puentes, que foi comprado polo arquivo histórico, e a mitad desas fotos non son de Juan José, son dun empleado que el tiña, César Quijada. Quer dizer que en eso da identificación das fotos moitas veces é complexo por iso. Pero bueno, hasta onde eu conseguí estudiar, Lauren nunca estuvo en Lugo. Outra foto dela, a foto ao Ponte da Chanca, que agora se cumple unha data, o 150 aniversario, non sei moi ben o que, da construcción desta ponte que está chegando xa á estación de ferrocarril de Lugo. O balneario, é dicir, todas son do final do século XIX, o balneario romano, vamos, sobre as termas romanas, pero seguro que foi ou feita por un fotógrafo de Lugo, comprada por Selier. Bueno, Selier pode que estuvese en Lugo, é dicir, é complicado. Depois hai estudios que pasaron do pai ao fillo e do fillo ao neto, é dicir, entonces, claro, esa firma dese apelido pues, corresponde casi a 3 generacións. Bueno, esta que é a foto da portada de Maximino Reboredo, rapaz moi novo, pero con un traballo importantísimo, porque ten fotos feitas hasta en Italia, en Roma, e morreu xa digo, moi novo, con 20 e poucos anos. Este é un fotógrafo que tratei de conseguir datos del, Ocaña, e o máximo que cheguei a que era un fotógrafo itinerante, porque hai fotografías de Ocaña, encontreinas en León, encontreinas en moitas localidades, non? Era algo que tamén pasaba moito por aquel entorno, os fotógrafos que iban por as feiras, San Froilán, a San Lucas, a todo este tipo de cousas, non? A antigua prisión de Lugo, que hoxe é un espacio cultural. Pedro Ferrer é un fotógrafo coruñés, que hai moitas fotos en Lugo feitas por este home. Monforte de Lemos, tamén de Pedro Ferrer. Viveiro. Pedro Ferrer outra vez. O importante deste material é que de alguma maneira, claro, veronse un carro de vacas, esta foto xe acabaríamos
que a xusticia intervindo, porque maltrato animal, a pobre vaca, que además é moi flaca, levando esas vigas, incluso explotación infantil, é unha nena o que leva o carro, é dicir, esta foto hoxe sería, botaríanse moitos colectivos encima do autor, non? Pero en calquera caso, o importante deste material non é tanto visionar todo o que pode haber no libro, non? Unha banda de música de Guntín, bueno, onde pararon os autobuses de línea en Lugo nos anos 30, 40, 50, incluso 60, creo. Eu recordo de moi neno vir aquí a coller o autobús, non? O importante destas fotografías, e para min é, digamos, a parte máis que máis me satisface deste tipo de traballos, é o que se pode axudar a conservar. É dicir, é a nosa memoria visual. Se perdemos a nosa memoria visual, perdemos parte do noso pasado, perdemos de onde vimos, non? Ramón Navarro, que se anunciaba como fotógrafo, bueno, era moi típico daquelas anunciarse como fotógrafo da Casa Real. Dudo moito que un fotógrafo que tiña estudio en Lugo traballase para a Casa Real, non? Pero no dorso se poñía fotógrafo da Casa Real. Non sei se iso se podía poñer pagando. Pedro Varela, que se anunciaba como pintor, fotógrafo e grabador. Vendo estas fotografías tamén moitas veces, e agora que hai aquí arquitectos, vemos como se destrozaron espazos, como a veces as cidades experimentan uns cambios que unhas ocasións poden ser positivos, en moitas, modestamente, creo que foron moi negativos. Non sei se está desde acordo. A mí unha fotografía que me encanta, esta de Viveiro, de Lander, un pintor importantísimo, un bon pintor, Fermín González Prieto, chamábase. É unha cosa que se facía moito antes, os libros, o libro de ouro de Lugo, o libro de ouro de Pontevedra, onde se reunían, bueno, aquelas fotografías máis significativas daqueles fotógrafos, non? Daquela época, non? Bueno, esta é unha fotografía panorámica. Eu digo, claro, no libro está cortada, é dicir, digamos, esta é a parte esquerda e esta é a dereita. Eu digo aquí, e hasta onde eu chego creo que pode ser así, que é posiblemente a primeira fotografía panorámica feita en Lugo, por lo menos a primeira que eu encontrei que fora publicada, non? De Salvador Castro Freire, perdón. Bueno, esta parte das murallas cambiaron totalmente todas, claro. A revista Vida Gallega, que era unha revista que se publicaba en Vigo, había moitas colaboracións de fotógrafos de Lugo, non? E esta era unha excursión que iban á costa, a fotografía de Ramírez. Depois hai moitos problemas para identificar, porque estes autores aparecen unhas publicacións con iniciales, con apelido, outra vez aparece o nome Joaquín, outra vez aparece José. É dicir, eu digo que identificar as fotografías, poñer de autor as fotografías incluso publicadas, encontréme con moitas fotografías, pero en moitas ocasións a mesma fotografía en distintas publicacións atribuída a diferentes autores. Por iso eu digo que cando se atribuye a autoría a unha foto hai que ser moi prudente, porque además cada vez que se publica algo, depois ven alguén que apoiándose nesa publicación repite o error. Entón, hai cantidad de fotos que encontrei a mesma fotografía atribuída a distintos autores. O tema das postais, que, bueno, ahora é algo que prácticamente non se utiliza, pero aquela época foi a época dorada, a época
primeiros 20 anos do século XX, non? Encontréme con postais que se facían en metal, en corcho, é dicir, a maioría facíanse en soporte de cartulina, non? Pero encontrei postais feitas en corcho, daqueles anos, en material metálico, é dicir, además é curioso porque a maioría das postales que se vendían non eran para enviar, sino era para o coleccionismo. Bueno, en definitiva, Vilalba e Ribadeo, onde cargaban. Depois a fotografía de prensa, que é un capítulo tamén moi importante. O primeiro diario en Lugo que publicou fotografía en prensa foi El Regional. E o Progreso, que naceu en 1908, o periódico de Lugo, non publicou a primeira fotografía hasta 1913, é dicir, tardou uns anos en publicar unha imaxe, non? E tamén é curioso porque as primeiras fotografías publicadas no Progreso, as 4 ou 5 primeiras, eran de vacas. Lóxicamente, Lugo é unha provincia eminentemente agrícola, non? Tamén é moi curioso da Primeira Guerra Mundial, as fotografías que se publicaron. É dicir, cando miras a prensa de principios do 20, ves que digamos, o periódico que estaba a favor digamos, de un bando ou de outro, non? É dicir, tendenciosos total. Loti foi era un francés que se instalou hai moitas fotografías de Loti. De feito, o Arquivo Histórico Provincial comprou todo o material de Loti con fotografías da provincia de Lugo. E Loti nunca estuvo en Lugo, creo. El tiña un fotógrafo portugués, Pasaporte se chamaba, que era o que iba por aí viaxando e facendo fotos, non? Era un empleado de Loti e bueno, todas as fotos de Loti feitas en Lugo son de Pasaporte, non? E este é o arquivo de Juan José Vivancos, porque ele montou sociedade con outros fotógrafos, se chamaba Juan, era loitou no bando republicano e tuvo problemas e veuse para Galicia, e os dos viñeron para Galicia e puxeron un estudio que era Juan José. Depois Juan marchou outra vez para Cataluña e claro, quedoulle de Juan José Vivancos e unha gran parte do material de Juan José Vivancos era do seu empleado socio César Quijada. E aquí temos as fotos de José Luis Vega, o fotógrafo do Progreso. Este material está todo moi ben conservado no Arquivo Histórico, estudiado, publicado por décadas. Estas son unhas fotos que aquí non chaman a atención, na Coruña, supoño, pero en Lugo esta chama moito a atención, porque a Plaza de España, hoxe Plaza Maior, é o salón de estar de Lugo. Supoño que aquí ao mellor son os cantores, pero en Lugo, se queres ver a alguén, daste unha volta pola Plaza Maior, encontralo, non? Entón, claro, estes cambios na Plaza Maior, a xente de Lugo lle motiva moito, e hai moita polémica, moita xente dice, non, a min que me gustaba máis antes que agora. É dicir, cada intervención que fan na Plaza Maior creo que estropea máis, non? Outro arquivo importante é o do Mosteiro de Samos. Ten fotografías de Franco baixo palio, de Manuel Fraga, bueno, nese mosteiro pasou moitísima xente, dos reyes Balduino, de personas da nobleza, da realeza,
É un arquivo moi pouco estudiado, moi pouco explotado, pero con moitísimo material. E este Massimino Reboredo Blanco, este chaval tan novo, que ten un material fantástico, porque ten fotografías de mortos que antes facíanse moitas para mandar fora, ten fotografías da cidade, ten fotografías de militares, ten fotografías de grupos escolares. É un material riquísimo, e todo, absolutamente todo, o 19. Isto sí que xa é historia. Porto Marín Vello, outro arquivo importante, que tamén están máis particulares de momento, é que é un material importante porque se ve como se construye unha iglesia románica, como se nos trasladásemos ao século XII. Claro, a iglesia románica desmontaron e volveron a montar máis arriba no monte, por o tema do embalse. Claro, o fotógrafo foi facendo fotos como se iba construindo a iglesia, como se os métodos de facer o arco de madeira, depois de cima a pedra e todo eso, e é como ter un documental fotográfico da construcción dunha iglesia, pero dunha iglesia románica. O sea, todo isto xa está inundado polo embalse. O Palacio de Velarde de Lugo, que o estropearon dándolle un piso despois posteriormente. E termina o traballo facendo unha recopilación dos, que son moi poucos, textos fotográficos, digamos, de maneira reflexiva, que se publicaron na prensa, fundamentalmente, non? E hai un que é moi curioso, dun catedrático, escrito no diario El Regional, en 1892, que fala do fenómeno da fotografía, e dice que vai ter moito futuro a fotografía, dice que a gran incógnita é cando se podrá facer fotografía en color, e el dice que será máis pronto que tarde. Efectivamente, foi bastante profético, non? É sorprendente que un tipo en Lugo faga un estudio sobre o fenómeno fotográfico e, de alguma maneira, explique as consecuencias que iso pode ter. 1890 e pico. A fotografía presentouse en 1839, pero logo chegou moito máis tarde, non? Bueno, pois el xa fai un pouco como unha visión do que vai supoñer o fenómeno fotográfico. Vale, aquí terminamos o libro. Non sei se hai alguna pregunta, alguna cousa. De todos modos, está todo no libro. Sí, Eduardo, no, o tema do concepto de autoría, ¿no? Que sí. Te decías, Jean Laurent non estuvo en No, Lugo, quer dicir, no, é un pouco máis que nada, bueno, por ter algún tipo de debate, conversa, ¿no? É dicir, o concepto de autor como artista único que fai unha obra, sí, non se pode aplicar sempre aos arquivos fotográficos, como tampouco se podía aplicar na historia da arte. Sí. Velázquez, Rubens, Rembrandt. Sí, era obra de taller. Falamos de Velázquez, Rubens, sí. Pero é realmente obra de taller. Sí. Pero bueno, sí. O concepto de artista que temos actualmente sí, vende a revolución burguesa do sí. século XIX. Pero bueno, non vamos a entrar aí que eso sí. pode levar a temas moi longos. Pero, entonces, o caso de Casado, o caso aquí de Fotoblanco, o caso de Fotoblanco, por exemplo, asinaba as fotografías da Voz de Galicia durante moito tempo, porque Alberto Martí Villar de Francos era, digamos, o que tenía, por así decirlo, era o redactor gráfico oficial da Voz de Galicia, pero asinaba Fotoblanco e as fotos se facían entre un equipo de 4 personas, pero única figuraba Fotoblanco. O de Jean Laurent, ou Pedro Ferrer, ou o mesmo Casado, un pouco menos, pero non, Casado, cos irmáns e tal, era o mesmo concepto, é dicir, non podemos dicir esta foto é de Casado ou esta é de Casado, pero entendendo como estudio. Sí. É dicir, que esa forma de asinar o que nos leva é a un concepto de arquivo, non tanto de traballo personal. Entón, a min,
que esa foto a fixera personalmente Lauren ou Clifford, ahora que hai unha exposición moi interesante na Fundación Canal en Madrid sobre o traballo de Clifford, que se encargara Isabel II do século XIX, o de menos casi aplicar esquemas de autoría ou non autoría, non? O importante é o resultado final, non? Sí, non, aparte que o importante é o documento, é dicir, cando temos, por exemplo, ahora o que foi a antigua prisión de Lugo, non? A cárcere bella, a cárcere de Correa. Eso que proyectaxe é a cárcere bella, sí, que xa está agora. Claro, onde está ahora, que é unha especie de casa de cultura, non? Bueno, o importante desa foto non é tanto que na fixo, que non deixa de ser interesante para 4 estudiosos do tema. O importante desa foto é que calquera intervención nese edificio, que se fixeron intervencións moi fuertes e moi criticadas, unha hora moi recentemente, pero antes desta, xa bastantes anos, se fixe outra moi criticada tamén polos arquitectos. Concretamente, fai uns días un arquitecto de Lugo me comentaba a min que o que se fixo agora foi unha aberración, pero é que nos olvidamos do que se fixo antes. Claro, o importante desa foto, efectivamente, non é tanto que na fixo, senón, hoxe para nós o valor que ten non é do autor, senón o documento. Como se encontramos un pergamino con unha información que na escribiu, case o de menos, non? Senón o importante é o que conta ali, non? Que pasa? Que, bueno, se nos pasa ao mellor os que somos fotógrafos, que temos unha tendencia a querer asignar foto autor a foto e tal, non? Pero, sí, o concepto de estudiantes era ese. Era un estudio que tiña varios empleados e, bueno, o traballo levaba a firma do estudio, é dicir, pero, bueno, supoño que pasa un pouco parecido cando se publica algo. A Voz de Galicia publicou outro día tal cosa, non? E dentro da Voz de Galicia que é na fixo, non? É dicir, sí, de sobre todo de acordo contigo. Pasa que hai unha tendencia, sobre todo ahora recente, de autoría, parece ser que Rubén hai pinturas del que o tío chegaba ao final, daba pincelada de gracia de vida nos labios con un pouco de brillo nos ollos para darlle un pouco de vida, o resto era de taller, non? Ese concepto de autor exclusivo ahora que deixadme solo, eu fago todo de principio a final. Eso sí que é un concepto máis moderno, non? Antes non había ese tipo de cosas. Non, vamos ver, eu defendo a autoría. Sí, non. Por suposto, non? Sí. Non, na medida do posible. Pero me refiro que o que estamos vendo é fundamentalmente o que ti nos contas en este magnífico libro é máis que nada traballos de estudio. Sí, porque individualmente... De Carlos Valcárcel prácticamente non... No, bueno, Carlos Valcárcel naceu en 1929. Por eso. Entón termino aí, máis ou menos, non? Na primeira década dos 20. Aquí, digamos, de autor, no concepto moderno, é a obra de Salvador Castro Freire. Salvador Castro Freire, que era un farmacéutico, que tiña a botica ali na rúa de San Pedro. Era un aficionado, bueno, naquele tempo, finales do 19 e principios do 20, facer fotografía por afición, por hobby, só estaba ao alcance de xente de nivel económico, non? Creo que foi o primeiro que trouxe un coche a Lugo, ou se non foi o primeiro, foi o terceiro que instalou un teléfono, en fin, morreu no ano 52, creo. E el si era un autor xa con ese concepto de autoría de súas fotos, non? Pero, digamos, a maioría dos fotógrafos dos estudios, a súa preocupación era ganar carto, non facer fotos. É dicir, facían fotos para cobrar, lles importaba moi pouco quen firma. De feito, era moi normal vender material. É dicir, chegaba o fotógrafo de Madrid, chegaba a Viveiro, había un fotógrafo ali que tiña fotos, e as compraba e elas comercializaba. O de Viveiro, que facía negocio, vendía fotos, o outro vendía fruta, e outro, digamos, facía... Ese concepto de autor hoxe naquele tempo non estaba tan considerado. De feito, hai cantidad de fotos publicadas, de postales, que non se sabe que non aparece o autor. Foto vendida, foto cobrada. Falabas dos arquivos fotográficos que compraron e tal. En estes momentos, nas institucións de Lugo, Concello, Diputación, Xunta,
Donde están depositados esos arquivos de que falabas? Vamos a ver, a Diputación non sei o que ten, non sei se ten un arquivo fotográfico, non teño constancia diso. O Concello sí, o Concello de Lugo ten un arquivo fotográfico, de feito o último que comprou así importante foi o arquivo de Gado Visasola, que nese arquivo hai moitas fotografías que veñen aquí, de Salvador Castro Freire, bueno, era un abogado. Hai fotos de Valentín Roldán. É unha historia curiosa, porque vamos a ver, Valentín Roldán, que naceu en 1900, que, bueno, foi republicano, estuvo represaliado despois, era un gran fotógrafo, e ese material foi embargado. Bueno, ese material embargado, xunto con outros, por diversas razóns, acabou en manos dese abogado. Entón, o que se conoce como arquivo de Gado Visasola, a mí cando me chamaron do Concello que lles ofertaran ese material para compralo, eu cando vin dixen, sí, pero non pedían moito por ele. E dixen que sí, claro, cargo de descomprar, non? Entón, o arquivo municipal do Concello de Lugo ten bastante material. E o arquivo histórico provincial é o que máis ten, porque ten o de José Luis Vega, que é toda a historia do Progreso. É curioso, o Progreso, o periódico non ten o seu arquivo, porque daquelas os fotógrafos, por lo menos Vega, non estaba en plantilla. El traballaba para o periódico, foto publicada, foto cobrada, pero a foto era dele. Entón, claro, o periódico non ten, o Progreso non ten, a súa historia non a ten. O arquivo histórico ten a colección de José Luis Vega, a colección de Juan José Vivancos, a colección de postales de Arribas de Zaragoza. Bueno, todo, ten unha colección bastante, pero son os únicos. Bueno, pois o Museo Provincial tamén ten algo do material de Castro Freire, fundamentalmente copias en papel, copias feitas polo propio Salvador. O arquivo histórico de quen é? Xunta, da Xunta de Galicia. Depende da Xunta. Depende da Xunta de Galicia. É dicir, o arquivo histórico para comprar material, se levas material, bueno, eles fan un estudio, mandan a Santiago dice, bueno, se compra o que non se compra. As fotografías que están preservadas no arquivo que diste que ten o Concello, o arquivo histórico, están realmente catalogadas, documentadas, sí, tanto, se consultar. Sí, o arquivo, por exemplo, histórico de Vega está todo digitalizado e publicado por décadas, do 40 a 49, 49 a 50. Está online. Que eu sepa non, o do Concello sí, pero nunha calidade moi baixa. É dicir, o arquivo do Concello, toda a colección del Gado Visasola, que as fotografías de Valentín Roldán, de Salvador Castro Freire, todo eso, está digitalizado. É dicir, ti entrando na página web do Concello, vai te levando e ves todo o material. Unha calidade, bueno, debe podelo descargar incluso, pero nunha calidade relativamente baixa. Pero depois o pides e te dan, é dicir, todo o que pedín, bueno, por conducto oficial, solicitado e todo eso. E o importante dun arquivo, é dicir, para mí a mellor satisfacción é cando consigo que un arquivo quede nunha institución, porque se non acabase perdendo. Hai un fotógrafo, un material estupendo de Lugo que morreu, a muller, a viuda, despois tirou todo para fazer sitio. O que contaba Pulio López Mendejas, tiraron un pozo, ela tirou, porque, bueno, unhas caixas de negativos, para que vale, non? Entón, claro, o material que se perde unha pequena parte da nosa memoria, do noso pasado. Como se perdan moitos, pois, ao final quedamos sin esa memoria. Eu non recordo o nome dun fotógrafo de Mondoñedo que facía fotos por toda a Mariña de Lugo. Eu creo que hai algo, o Consello da Cultura Galega creo que recuperou algo dese fotógrafo. Eu vi algunhas fotos, porque viña a Ferreira ali a facer fotos, o mercado, a feira, eso. Claro, que Mondoñedo, claro, foi capital de provincia. Capital de provincia, entón estuvo moi importante. En Mondoñedo tamén hubo dúas mulleres fotógrafas moi importantes. Eu
unha incluso que chegaba a fotografiar, fixo traballos para as tropas carlistas. El Mondoñedo, ese fotógrafo do que me falas, eu creo que é un que aprendeu, non me acordo o nome, aprendeu o oficio en Madrid, con un fotógrafo alemán. Porque ese era de Mondoñedo, estuvo estudio en Mondoñedo. Sí, pois ten que ser ese. E que aprendera, polo que eu conseguín averiguar, aprendera o oficio, a técnica, digamos, en Madrid con un fotógrafo alemán. Claro, Mondoñedo, se do obispo, catedral, obispo, capital de provincia, pero chamou a atención que en Mondoñedo houve dos mulleres, unha que traballou hasta hasta principios do século XX, Antonia López, hai moitísimo material dela, moitísimo material. E quen ten ese material? Quen ten ese material? Pois, boa pregunta. Parte, o sea, a fotografía ten unha esencia que é que se pode reproducir. Entón, que ocorre? Hai moitas veces o facer foto de foto eu teño visto cantidad de traballos a ver unha foto e dicir do arquivo particular do autor, esa é unha foto do arquivo particular do autor noutro traballo. Non, claro, eu se calquera que reproduzca unha foto de aquí a podo utilizar, non? A mí unha vez comentaron de Mondoñedo, de facer algo sobre Mondoñedo en concreto e tal, pero bueno, non son historiador, dicía ao principio, nin de vocación e menos de formación, entón, bueno, paso deso, non? Pero ese material onde está? Pois disperso. Hai xente que ten material, por exemplo, Julio Reboredo, que é un historiador de Lugo, ten moito material conseguiu material desas fotógrafas en sitios de Bello, en sitios desos e tal. Bueno, mira, estes fotógrafos ambulantes, pues claro, este fotógrafo Mondoñedo, se viña a Ferreira, pues eso leváballe 8 horas de chegar a cabalo, pues, viñan co trípode, coa máquina de fuelle, e as fotos facíanas, o sea, revelábanas no sitio ou volvían a Mondoñedo ou a outra localidade, bueno, revelábanas e despois levaban, non sei, depende que eu teño fotos de meu avó, sí, da miña familia, de meu avó, feitas por ese fotógrafo de Mondoñedo. Sí, bueno, había uns minuteros que chamaban, que facían a foto no momento. Era unha cousa parecida ao que a Polaroid. É dicir, facían, de feito, hasta fai relativamente pouco, eu vinos traballar en Portugal, en Viana do Castelo, en Santa Lucía, que se tapaban co trapo e todo eso, que facían a foto ao momento, non? A itinerancia dábase moito. Este fotógrafo de Porto Marín, Foto Pereira, ele tamén recorría toda a comarca facendo fotos de carné. Este normalmente iba facendo as fotos e despois levabas, non? O que fixeron Sendón e Suárez Canal en Vigo con fotografía desa de fondo de pano, non? É dicir, levaban o trapo, dúas persoas agantaban por un extremo e salía a mellor parte da casa e tal, non? Normalmente só, se traballaban con películas, normalmente iban a revelar e positivar despois na casa, non? Pero era algo que se facía moito, porque, bueno, daquela facerse unha foto era algo, non como agora, non? Que comentaba antes Xurxo que unha foto que se fai co móvil no momento de facerla se ha pasado, non? Leí nunha universidade americana un estudio que había feito que decía que dos anos 40, 50, 60 prácticamente se conserva todo, é dicir, as fotografías dos grandes fotógrafos ou non tan grandes desa época conservase todo. En cambio, agora, neste momento, cando máis fotografías se fan, porque se fan fotografías, se dispara todo o que se move, que dentro de 50 ou 60 anos non vai a conservarse casi nada. Porque, bueno, quen se preocupa de cambiar de soporte, de pasar do disquete ao CD, do CD ao... A mí non fai moito tempo, do periódico do Progreso, pedironme unhas fotos, dun fotógrafo histórico, fai uns anos, pero tampouco tantos.
E na oficina collín un disquete daquele, bueno, esos disquetes que había antes de plástico, metín as fotos, porque nós na oficina traballábamos cos concellos con esos disquetes, non? O sea, non, era algo que na administración funcionaba. E veio o Progreso, e o día seguinte chamaronme do Progreso: mira, que non temos lectora de disquetes, se nos pode pasar nun CD ou tal. Sí, bueno, tal. Quero dicir, todo iso vai se perdendo, porque é imposible conservar todo iso, non? E non é unha paradoxa que cantas máis fotografías se fan, cantos máis medios temos para facer fotografías, posiblemente estes 50 anos non haxa nada. Canta xente cambiando de móvil perdeu todo o que levaba ali e cosas dese tipo, non? Pero bueno. E depois outra cosa que sempre me chamou moita atención, esta fotografía feita con máquina, con trípode, con fuelle, están perfectamente marcadas, as líneas verticales son líneas verticales, poño que claro, a máquina esa permite... Corrixe, sí. Corrixe. Permite corrixir, vaya. Eso é. Entonces, claro, eso dáballe unha calidade a fotografía que sempre foi moi apreciada. Bueno, con os arquitectos sempre buscábamos eso, non? Claro, eso no momento que aparece a máquina de fotos portátil ou isto, disparas o que ves, bueno, non miras esas cosas. Sí, bueno, ahora, vamos a ver, ahora hai, con cámaras modernas, hai obxectivos descentrables que permiten, estamos falando xa de medios económicos altos, non? Pero efectivamente, as cámaras de fuelle permitía corregir, en fin, guardar sempre o paralelismo das líneas, non? Se un quere facer un edificio alto, que sei, de Nova York, pois, se ten 100 pisos, unha de dúas, ou sube unha casa de frente no piso 50 e máis ou menos a saca, ou ten unha cama desas, ou ben a opción de digamos, ópticas descentrables, que, bueno, son caras, son... En fin, pero que, vamos, a posibilidade existe Pero as fotos que pos aquí no libro de Casado, por exemplo, son impecables, non? O sea, todas marcadiñas, todas... Sí, no, antes, a mellor tamén se cuidaba máis, non? Eu creo que sí. Se cuidaba máis, non? É dicir, cando, se se traballa, se non fai fotos para un arquitecto, pois, iso ten que cuidar, non? Pero... No, pero es que se publicaban nas revistas. Sí. Antes... Os álbumes que había preciosos. Sí. Sí, no, ese tipo de cámaras permitían, e posiblemente tamén o fotógrafo mellor fora máis sensible para esa temática, non? Pero bueno, iso técnico, o sea, digamos, que a tecnoloxía máis avanzada hoxe, digital, pode tamén conseguir corrixir esos defectos. O Photoshop arregla todo. Bueno, Photoshop Sí. decía un fotógrafo que era un arma demasiado peligrosa para... Pero no, o Photoshop é outra historia, é outro concepto. Pero no, o Photoshop permitir, digamos, a queda de líneas xa non tanto. Eso tamén se podía conseguir na ampliadora. Sí. Na ampliadora, digamos, onde se poñía o papel, buscando, en fin, torcendo o cabezal da ampliadora tamén é posible, non? Pero xa son técnicas máis complicadas. Bueno, hai un aspecto que comentabas que é interesante. Eso que dentro de 50 anos vais a perder... No, eso non lo digo eu. No, xa. No, digo que comentabas. Sí. No, imos ver. Hai unha cousa que a xente facemos fotografías, bueno, con móvil, porque eu creo que a cámara fotográfica é universal, non? Sí, no, de feito non se venden cámaras, por exemplo, bueno, a venta de cámaras que é un picado. Pero bueno, sí. No, digo de xente de menos de 25 anos non compra unha cámara. Sí, no, e como móvil realmente te dá unhas... Depende do tipo de fotografía que es, pero bueno, tens unhas posibilidades bueno, depende, pero bueno, tens unhas posibilidades moi estudiadas, pero bueno, ao que imos, non? Pero claro, o tema é porque antes ti facías unhas fotos, as facías, tiñes que facerla en papel, e normalmente se guardaba en álbumes. E a xente facía anotacións, e teña álbumes familiares, boda de non sei que, ali escrito así un bolígrafo, ou tal, non? Ou cumpleanos, non sei cal, non? Normalmente, non? Claro, o tema do móvil que ti vas facendo fotos, as vas guardando, además, normalmente se fai como, bueno, digamos que son gratis, por decirlo así, non hai que comprar negativo, as vas guardando, e unha cousa que a xente non valora é a documentación desa imaxe. Que sirve tanto para buscar logo a imaxe como para poder identificala
para poder tal, non? Entón a xente ves que busca algo, fixe unha foto, non? Entón empeza a darlle o dedo, busca, non, isto foi, non sei, que ese é o problema de por que se vai a perder realmente. Sí, bueno, Os archivos personais, que de alguma maneira son os que, porque hoxe temos unha oportunidade acojonante, podemos contar a historia do mundo. Aquel proxecto que se fixera en España, que formaba parte dun gran proxecto a nivel universal, que era un día na vida de España, que se fixera no ano 87, lembras? Que era, liaban a 100 fotógrafos, digamos, como casi como paraquedistas, ¿no? Os soltaban en España, bueno, nun país concreto, bueno, nun país en que fora, dos cales 75 viñan de fora, 25 eran do propio país, distribuían temas, non? Dicían, bueno, pues ti vas a facer, eran todos facer fotos o mismo día. O mismo día, sí. Entón era como unha crónica dun día no país. Un día en la vida de España. Pues un facía fotos, eu recordo, bueno, en concreto mandaron facer fotos a Bazán, outro facía a volta ciclista, outro facía, pues, un parto, unha granxa, bueno, distintas. Entonces, o libro era como unha visión dun país desde o punto de vista de fotografía, de reportaxe, documental, unha visión dun país en un momento dado, non? É dicir, como eso, non? Bueno, hoxe, se fixéramos eso coa cantidad de se se poidera, que é unha cosa inabarcable, se se podera facer, poderíase facer con toda a cantidad de fotos que fai que facemos os humanos, se todos as subimos a nube e alguén poidera, que insisto que é imposible físicamente, pero poidera, era casi, se podría reconstruir o que é a vida en un momento dado no planeta, porque se están facendo fotos continuamente de todo, non? Sí. Sería ese. Claro, cal é o problema? Que o problema é documentar, arquivar e ordenar. Aí é onde radica e por eso posiblemente vanse perder moitos arquivos personales. Sí, pero por outras razóns tamén, miren, eu li fai pouco nunha revista de fotografía que un dos grandes da nube, onde está ese almacenamento na nube, un servidor desos onde queira que este, que por la razón que fora fotovisión, que por la razón que fora por sabotaxe, porque petou, perdeuse todo. Non, entonces se preguntaba o que escribiu o artigo, dicía, bueno, que garantía teño eu de que o estou almacenando na nube, nesa nube misteriosa que sempre señalamos hacia arriba, pero que non está arriba, que está a ras de terra, me pasa o mesmo, que teño ali miles e miles de fotos, e que de repente os rusos e os americanos, en fin, calquer sabotase estos, como se perdeu, digamos, non me acordo do nome dese espacio onde se almacenaba, e se perdeu todo, se perdeu, se quiso perder, ou se sabotou, é dicir, antes un arquivo, claro, o fotógrafo tiña, ao mellor tamén se valoraba máis porque era menos, é dicir, se un ten un arquivo de 4.000, 5.000 fotos, pois bueno, pero claro, son miles e miles e miles de fotos, é dicir, tan fai pouco li dun libro que me practicaban 50 fotos e comentaba o autor, dicía, bueno, o máis difícil para min foi seleccionar das 90.000 fotos que fixen para este traballo as 50. E digo, se teño que seleccionar as 50 fotos de 90.000 non o fago. É dicir, creo que todo eso suma, non? É dicir, todo ese material tense que almacenar nun sitio que non tes ti o control dele, que son os yanquis, en fin, quen queira que seña, non? Bueno, pois, neste caso se perdeu o que imagínate, un espacio desos, millóns e millóns de fotos. Pero, bueno, en calquera caso, eles dicían eso, que posiblemente que unha paradoxa que canto máis fotos se fan, menos se conservan, porque, bueno, por eso, porque hai que las trasladando dun sistema a outro. O CD nace onte, o CD, e quen ten, os portátiles xa non veñen con lector de CD prácticamente. É dicir, é unha evolución tan rápida que está vendo agora, que bueno, esa é a realidade. Bueno, pues nada, moitas, se non hai ninguna pregunta máis que poida responder, que esa outra, moitas grazas pola asistencia, pola presencia.